O vindeiro 7 de marzo a Deputación inaugurará a exposición Rompe, xoga en igualdade, unha mostra realizada por Isabel Blanco e Irene Silva. Trátase, segundo a presidenta, dunha exposición rompedora, protagonizada pola Barbie, unha Barbie intervida, e que denuncia a desigualdade existente entre os homes e as mulleres. Unha mostra conformada por 18 paneis onde se fala da beleza, as mulleres floreiro, a nai de aluguer, as bodas e a violencia machista. A exposición consta de 18 paneis cheos de poesía visual, non podería ser de outra forma cando está ideada por Isabel Blanco e Irene Silva. Poesía en estado puro, poesía para cambiar o mundo, cultura para cambiar o espacio donde vivimos e facelo máis igualitario e máis xusto. Unha mostra que a presidenta chegou a dicir que será xuxeito de numerosas críticas e incluso que pode ser secuestrada, o que Isaura Abeleiras, deputada de Igualdade, dixo que o gallá. E, presidenta, ojalá non lo secuestren. Ojalá nos secuestren as Barbies, porque como nos secuestren as Barbies, damos a volta ao mundo. Eu creo que ese é o obxectivo. E é moi posible que nos la secuestren. E o obxectivo, eu non o pensara hasta que secuestraron Fariña, pero agora si estou pensando que sería boísimo que nos secuestraran. Pero non solamente a área de igualdade, senón o que falamos sempre da transversalidade. As creadoras desta exposición teñen claro que o obxectivo principal da mesma é o de denunciar a desigualdade que existen entre os homes e as mulleres, xa dende pequenos, que na educación deben estar os alicerces desta igualdade necesaria na sociedade actual. Cando me decían non podes xogar porque eres unha nena, e eu veía como os meus primos pasaban bomba, non entendía, pedía máis explicacións, pedía un argumento racional. E non mo daban, porque non había. E dende aquel momento, logo me din conta xa moza, con 17, 18 anos, que había esa rebeldía, tiña un nome, e había unha teoría que se a leías e aprendías e a interiorizabas, te convertías en unha combatente para cambiar o mundo, para que todas as nenas e os nenos podan subir as árbores, sin necesidade de quitarse o vestido. Unha mostra que trata de facer visible o que moitas veces, aínda que sorprenda, é invisible. Esta exposición, este proxecto, fala da sociedade na que vivimos e da necesidade de darlle visibilidade ao visible. O que temos diante do nariz non o vemos. Está plantexado como unha denuncia evidente do visible, pero nós queremos facelo visible para poder denuncialo, para poder reparar nel, que nos aporte, que reaccionemos e que rompamos para, en definitiva, poder xogar en igualdade. Xa o saben, o vindeiro mércores 7 de marzo inaugurarase esta exposición Rompe, xoga en igualdade, unha mostra que, segundo a presidenta e as creadoras da mesma, non deixará a ninguén indiferente e que poderán visitar ata 8 de abril no vestíbulo do Pazo Provincial.